pretendía para as mulleres era que fóramos nais e esposas católicas. Tampouco valía ser unha boa nai e unha boa esposa, punto. Había que ser unha boa nai e unha boa esposa católica. Sei que non vos vai a sorprender que vos comente que a Igrexa Católica vai a estar sempre ao longo da historia moi presente en todo o que signifique represión contra as mulleres, desde a Inquisición ata o patronato, ata en todas as etapas da historia, a Igrexa sempre vai un pouco en contra da nosa liberdade. Non? Entón, que era o patronato de protección á mujer? Pois era un organismo que intentaba impoñer unha moralidade determinada, a moralidade do nacionalcatolicismo, a toda a poboación, pero nomeadamente as mulleres. Era como un embudo. Para os homens a boca era moito máis ancha que para nós que era moito máis estreita. E todo o que tiña que ver coa moralidade e, sobre todo, coa sexualidade pasaba polo varón. Non entendían unha sexualidade que non tivera como objetivo darlle prazer ao varón e procrear co varón. É dicir, por eso hai tanto castigo coas mulleres lesbianas. Primeiro, hai moitos menos expedientes que de homens homosexuais porque petáballes a cabeza coa idea de dos mulleres tendo sexo sin un varón, que sentido tiña, pero que, ademais, cando se topaban calquera cuestión que elas entenderan lésbica, había, como veremos, pois moitísima represión, mesmo chegando a pechar as mulleres que tiñan un comportamento, tendes aí un expediente que fala dese tipo de sexualidade, pechándoas en manicomios porque consideraban que iso era unha tara. O patronato nace no 6 de novembro de 1941 e para que mirades esa presencia da Igrexa Católica xa baixo a advocación del Buen Pastor Santa María del Santísimo Sacramento e Nuestra Señora de los Dolores. Cal era o obxectivo, segundo o propio Estatuto, Decreto de Creación do Patronato? La dignificación moral de la mujer, especialmente de las jóvenes, para impedir su explotación, apartarlas del vicio y educarlas con arreglo, outra vez, a las enseñanzas de la religión católica. Chama a atención isto de impedir a súa explotación, porque logo veremos que como patronato o que se dedica masivamente é a explotar as nenas que teñen internas en congregacións religiosas. Calquera nena entre 16 e 25 anos que se salía do que eles entendían que tiña que ser a súa moralidade podía acabar ingresada nun convento sen ningún tipo de aval do xuíz, porque o decidían, logo falaremos, persoas do réxime. Non? E ali, dentro deses conventos, se procedía a súa explotación laboral. Non só porque se les obrigara a limpar o chan do convento, a cociñar, a lavar para as monxas, sino mesmo porque algunhas desas congregacións religiosas convertíanse como en ramificacións de fábricas e ali había, pois, confección textil, hai moitas rapazas tamén facían cartonaxe, non? Facían cousas, actividades fabrís e os salarios que se cobraban por iso ían a encher o peto das congregacións que dicían, bueno, isto é para darles de comer. Pero logo atopamos mulleres que contan que pasaban tanta fame que mesmo comían os carozos das verduras que non querían os coellos que había a mellor na horta da congregación. É dicir, que era unha explotación laboral absoluta. Incluso había nenas que eran empregadas como, por exemplo, persoal de servir ou como cuidadoras de crianzas en casas alleas e todo o seu salario acababa tamén no peto das monxas. De onde aparece este tema do patronato de protección á mujer? Non temos moito tempo para afondar nos antecedentes históricos que nos levarían un cacho, pero eu sí que quería incidir nesa idea, como veíades, decían, impedir a explotación laboral ou a explotación sexual das nenas. Non? É dicir, sempre a excusa do patronato era impedir que as mozas acabasen nas redes da prostitución. Pero, como veremos despois, non había nin 2 de cada 10 mulleres estaban relacionadas coa prostitución. Non? A maior parte tiñan relación con outras cousas que logo veremos. Ben, pois con esta excusa de intentar afastar as mulleres do perigo da prostitución, levan anos un pouco, pois, coartando as nosas liberdades. Por exemplo, xa no século XVII se crean casas de acollida baixo a excusa, leo textualmente, de preservar el vicio de la mujer, contenerla en su camino o rehabilitarla si ya extraviada quiere volver al bien. Que en principio podría ter a cousa loable de que ninguna nena tivera que estar prostituída, pero despois si vemos, por exemplo, en 1692, fundase en Madrid un albergue para mulleres que falten a sus deberes conyugales, baixo a advocación xa de María Magdalena. É dicir, calquera muller que non aceptase os requerimentos sexuais do seu home podía ser repudiada e obrigada a permanecer pechada nunha destas casas
de acollida. E se chegamos xa ao século XX, se nos chegaba coa Igrexa, chegan os Borbóns e crean no ano 1902, auspiciado pola raíña rexente, a nai de Alfonso XIII, non? María Cristina, o Real Patronato para a Represión de la Trata de Blancas, que en principio, efectivamente, tiña tamén ese loable obxectivo de afastar as mulleres da prostitución, pero que logo miramos primeiro, se cuartamente as liberdades das mulleres non é unha cosa que ti decidas quero entrar aquí, non? É unha cuestión que te pechaban quixeras ou non, e ademais non había un persoal adecuado para atender a esas nenas ou a esas mulleres que puderan ter unhas necesidades, non? Como podían ser asistentes sociais ou persoas así. Quen mandaba? Aristócratas, que consideraban, bueno, un tema de, non, pois vamos a facer un ben pola sociedade e vamos a decidirnos cal é o futuro destas rapazas, se teñen que estar presas ou non teñen que estar presas, xa aparecen aí as primeiras prisións en congregacións religiosas. E, polo tanto, chega a Segunda República e mulleres como Margarita Nelken ou como María de la Olejárraga, como Vitoria Ken, consideran que este sistema non serve, botan abaixo o Real Patronato e xa en setembro do 31 se crea, aparece por primeira vez esa figura, Patronato de Protección a la Mujer, ese nome. Claro, pero aí estaban mulleres, eso como Vitoria Ken, mulleres como a María da Olejárraga, que decía, cando o problema sexa a infidelidade, con aprobar o divorcio, arranxamos, é dicir, a mentalidade que tiñan as persoas que estaban ao fronte dese Patronato de Protección a la Mujer era completamente distinto ao que veremos despois no franquismo. E isto parece importante porque, ás veces, cando falamos do patronato, sempre sale algún da dereita, rojitas, que isto o inventou a República. A República tiña un sistema para intentar axudar as mulleres a caer na prostitución, pero é verdade que, como sempre, non houve un orzamento necesario, tiña que depender de congregacións para a atención das que non tiñan fogar e acaba desmantelándose por unha cuestión orzamentaria no ano 35. Chega o golpe de Estado, perdemos todos a guerra, non? Gaña a parte franquista a guerra, comeza a ditadura e entón no ano 1941, como vos decía antes, que vai facer o franquismo? Coller o nome da República, Patronato de Protección a la Mujer, e coller as maneiras de actuar do patronato borbónico e exacerbalas. É dicir, todo dependía, a partir de aquí, todo vai a depender de, bueno, pois eso, dos próceres da patria. Logo, ponemos unha foto de quen levaba aquí a Junta de Pontevedra, ponemos algún nome, e veremos como os próceres do franquismo, as mesmas persoas que bueno, pois que decidían a quen paseábamos ou a quen encarcerábamos, pois tamén van a ter aí algunha relación co patronato. E é verdade que un pouco como a cúspide, o que máis se coñece do patronato, do pouco que se coñece, é ese peche das mulleres, pero tamén me parece importante, tampouco podemos incidir moito, pero sí me parece importante ter en conta que o patronato tiña esa actuación individual coas nenas, pero tamén tiña unha actuación colectiva, como decía antes, sobre a moralidade de toda a poboación. Por exemplo, control sobre os bailes, non te chegabas moito ao mozo, control sobre os cines. Eu ainda recordo o acomodador coa linterna se te pegabas moito no cine, non? Control sobre, por exemplo, as praias. Había normas para que houbera, por exemplo, praias para homes e praias para mulleres, e mesmo había normas que procedían do patronato dicindo que as mulleres tiñan que usar o albornoz se estaban fora da auga. É dicir, a misión do patronato era crear informes sobre a moralidade de cada provincia, que, por certo, en Pontevedra non pasábamos de mala, non chegábamos nunca regular, éramos moi malos moralmente. A Junta Provincial de Pontevedra facía un informe da provincia onde decía pois son inmorais porque hai tantas casas hai tantos prostíbulos, tantos salones baile, ou, por exemplo, na praia de Vila García non hai separación entre homens e mulleres. Entón, a Acción Católica, e iso teño eu un documento que avala, impedíalle a súas rapazadas facer excursións no verán á praia de Vila García, porque en Vila García xa somos inmorais top e non tiñamos praia de homens e praia de mulleres. A praia da Concha era, que ademais estaba moi de moda, porque na República de Villaverde quixeron balneario, non tiñamos separación. Entón, estaba prohibida a, digamos, bueno, pues estar aí nesa praia, non lles parecía ben. Pero quería centrarme un pouco no tema desa cúspide, non, dese trato individual para as mulleres, porque, claro, un pouco o máis grave do patronato é que había mulleres que chegaban a estar durante anos retidas contra a súa propia vontade, insisto,
sen que o determinara nin siquiera un xuiz dentro deses tribunais que poderíamos considerar tamén daquela maneira na ditadura, non? Pero nin siquiera facía falla que hubiera unha sentencia dun xuiz, porque o decidían os próceres da patria que estaban nas juntas nacionais, non? Os centros que temos en Galicia todavía non os temos, non sabemos cantos había. Temos algúns localizados, pero non podemos saber cantos centros había. Eu teño polo menos localizados 14 grazas á vosa documentación, porque un expediente que te ponga esta nena levámola aquí ou tal, e aí vedes, non? O Blatas do Ferrol, Bouzas, Sabaterra, Miño, Compostela, Adoratrices de Ourense a Coruña, Buen Pastor de Tui, Trinitarias de Vigo. Bueno, vedes aí que hai varias congregacións e varias instalacións onde se pechaba as nenas. Como se decidía, o sea, un pouco a congregación que ian as nenas dependía un pouco do carácter de gravidade que tivera o comportamento das nenas. As máis díscolas ian as oblatas, que eran as monxas, digamos, máis duras, as medio, bueno, que eran un pouco rebeldes, pero aínda tiñan arreglo, iban as adoratrices, as trinitarias, e logo o Buen Pastor era, pois, como un pouco o máis laxo. Pois, onde máis centros había era nas oblatas, non? É dicir, as congregacións que máis ocupaban do patronato eran as oblatas, é dicir, as máis exixentes, non? En principio, claro, chegan no ano 41 e se poñen ali a pechar nenas, non había instalacións propias, entón utilizan instalacións que xa tiñan as congregacións religiosas, non? Conventos e colexios que utilizan para internar a esas mulleres. Tamén hai moita xente que me di así dunha idade, é verdade, eu fui a un colexio de monxas e había nenas internas que non nos deixaban, entraban por outra porta, non nos deixaban falar coas internas, tiñan como outro comportamento, non? É dicir, había sitios onde se mesturaban colexio de monxas, onde iban persoas que salían logo para a súa casa e nenas que estaban tamén internas. Logo había unha cousa que tamén, bueno, que comentaba un pouco tamén antes, que cando empeza xa o patronato cada vez colle máis impulso, o patronato cada vez ten como máis nenas, logo veremos cifras, cada vez máis nenas, cada vez ten máis competencias, as 4 provincias galegas din queremos que nos credes unha instalación propia para ingresar as nenas do patronato. Afortunadamente, só se fai en Lugo que Nuestra Señora de los Ojos Grandes de Lugo, que van a ter as hermanas del Buen Pastor, non? E logo se fai tamén un taller que en principio se supón que é para formar as nenas en unha profesión, pero realmente que Nuestra Señora de Goretti en Vigo, realmente o que se fai aí é preparar as nenas para que poidan realizar esas tarefas que eles exixían nas fábricas de confección ou de cuestións así, non? Que superan, pois, facer bonecas, depende un pouco do que pedían empresas como el Corte Inglés, por exemplo, que contrataban a estas nenas, supoño que moitas veces pensando que facían un ben, pero contrataban a estas nenas para, por 4 pesos, facer roupa, non? Entón, tiñamos un reformatorio propio en Galicia, que era estes señores Ojos Grandes de Lugo, que aí vos traía unha imaxe do edificio, non? Que tiña o reformatorio. E logo, tamén parece importante, un pouco para reforzar ese illamento das nenas que de repente eran arrancadas da súa casa, ingresadas en conventos, onde nin elas, nin a súa familia sequera tiña potestade para sacalas dali, porque ás veces é verdade que as familias dicen esta nena miña é unha díscola, vou a levar coas monxas, pero logo a nena estaba mal, sufría, había moitísimos intentos de suicidio, a familia quería sacar a nena e xa non tiña ese poder, non? Entón, un pouco ese desarraigo, esa soidade, ese desamparo das nenas agrávase polo feito de que moitas eran mudadas de provincia. Aí vemos, por exemplo, esta táboa fixena gracias a datos que fixo a investigadora Enriqueta Barranco coa documentación dos señores Ojos Grandes de Lugo e vemos aí nenas galegas que estaban en Lugo que son levadas a Oviedo, a Donostia, Zamora, Barcelona, Salamanca, Aranjuez, bueno, vedes aí a provincias de todo o Estado. Por lo tanto, se ti eres de Pontevedra, ainda por riba te mandan a Murcia, pois todavía máis desarraigo, non? Coa túa familia. E o contrario, tivemos nese reformatorio galego e tamén en algunhas outras institucións do patronato de Pontevedra, a veces nos vos expedientes, a veces, un escrito da Junta Provincial de Zaragoza dicindo mando para aí unha nena, pois eso, temos a parte de Lugo, nenas de Galicia, temos de Barcelona, de Donosti, de Oviedo, de Bilbo, de Girona, de Lleida, temos de provincias, un pouco, volo trouxen para que vexades un pouco o desarraigo desas nenas, non? Cando son afastadas do seu
seu lugar onde vivían. Por que son encerradas as nenas? Decía vos antes, non? Ben, pois, aínda que un pouco se crea ese patronato por ben, sempre fan todas as cousas que nos fan, sempre son polo noso ben, pero se di, para que as nenas saian da prostitución, vedes aí, por exemplo, no caso de ingresos de Nuestra Señora dos Ojos Grandes, que é o que temos máis estadístico, porque non hai desde os anos 40 hasta os anos 70, vedes que no primeiro semestre que se abre Nuestra Señora dos Ojos Grandes de Lugo, o perigo moral, así un pouco subgénero, es decir, que hai algo que pode perturbar a moralidade da niña, era un 17%. Nos anos 50 xa era un 43% que se sumaba un 11% de vida descarrilada. É dicir, máis da mitad das nenas, o 54%, eran ingresadas porque tiñan unha vida que o franquismo consideraba pouco a caída para unha rapaza. Mentres que a prostitución, que se supón que era o obxectivo para que se abría o patronato, pasa do 23, nunca, o sea, o máximo que tivemos en Galicia foi un 23, 2 de cada 10 nenos aproximadamente, pasa nos anos 50 un 12, é dicir, canto máis se avanza no tempo, menos presencia hai, menos relación hai coa prostitución e máis relación con outro tipo de cuestións. Non podemos afondar en todos os expedientes, pero trouxemos 3 expedientes de aquí, de Pontevedra, para que vos fagades unha idea de que tipo de razóns levaban a unha nena a estar ingresada, non? Por exemplo, a imposición dunha determinada moralidade ou sexualidade. Unha nai que pide a tutela para unha filla que ten un neno de 3 anos e agora anda cun mariñeiro e teme que volva a quedar preñada. É dicir, a sexualidade, a maternidade, o modelo de familia non encaixa co franquismo e a nena, o sea, unha rapaza de 20 anos que ten un neno de 3, de 21, é ingresada porque considera a súa nai que esta niña se está indo, non? Logo, mesmo de carácter preventivo, non? Unha adolescente, apenas unha nena de 16 anos, é ingresada porque a súa irmá maior é un mal exemplo para ela. É dicir, ni siquiera se está castigando o comportamento da propia rapaza, como víamos antes, que se estaba castigando ter un fillo de 3 anos con un home, sino que se estaba dicindo a súa irmá maior, ten máis de 25, é unha descarriada, para que non estea na casa con este perigo, imos a encerrarla coas monxas. E a nena vai pechada durante anos cunhas mozas. E logo mirábamos aí, solamente nese trociño que vedes aí, mirábamos antes que máis 2 casos de nenas violadas polo seu pai que son levadas elas a esa vida esclava no convento. É dicir, hai unha violación que, bueno, ese melón das violacións no ámbito familiar durante o franquismo é terrorífico, é dicir, pasaba tantísimo que dá medo. Vemos como nenas violadas polo seu pai son levadas a un cárcere. En este outono pasado, en setembro, fixemos unha charla sobre o patronato no Concello de Moaña con María Ortega, a exdeputada, e trouxemos a Loli Gómez Benito, que foi unha rapaza que estivo no patronato, que ingresou no patronato porque quedou embarazada do seu pai logo de reiteradas violacións. Dá a luz ao neno do seu pai, a nena era unha nena do seu pai, dá a luz. Esa Semana Santa o seu pai vai a onde estaba ela ingresada, a Peña Grande, non? Leva con el a pasar a Semana Santa, regresa embarazada e ninguén pregunta como é posible que unha nena tutelada por nós, que só fai co seu pai, regrese embarazada. Tiñan clarísimo por que esa nena regresaba embarazada. Ben, pois esas violacións sistemáticas do pai de Loli acabaron con Loli ingresada nun centro. E despois, unha compañera dela díxome, pégame, porque así me levan ao hospital e de camino ao hospital escapo, ela pégame, encérrana nunha sala de reflexión e catarse, é dicir, encérrana, bueno, no caso dela era un váter, que tiña un váter e estaba ali encerrada durante días cun ventanuco. Para sair de aí, diñe, pode sair de aquí despois de días, pechada ali, pode sair de aquí se axudas ao xardineiro a cuidar o xardín e tens que facer todo o que el te pida. Ben, pois acabou sendo violada polo xardineiro que lle deron as monxas, non? E ela está convencida de que era parte do seu castigo esa violación. Entón, ela decía, nun momento da miña vida, con 19 anos, tiven que escoller se me violaba o meu pai ou me violaba o xardineiro. Esa era un pouco as cuestións que ela tiña. Esa era a tutela, esa era a protección que lle daban as monxas ás nenas tuteladas
polo patronato. Cantas nenas son pechadas no patronato? Non temos cifras, porque como falábamos tamén antes, hubo un momento, final da dictadura, que se decide, se lle di ás congregacións religiosas que destrúan todos os expedientes de todas as nenas que pasaron polo patronato que levaran máis de 5 anos fora. Por lo tanto, na maior parte dos casos, como pasa aquí, temos acceso a expedientes dos anos 60, dos anos 70, dos anos 80, porque os primeiros tempos, a maioría foron, non todos, pero a maioría foron destruídos. Entón, temos así unha pequena idea polas memorias que se facían do patronato. En principio, decían que ian facer unha memoria anual, pero nunca chegaron a facer, o sea, non facían unha ao ano, fixeron como, creo que son en total, desde o ano 41 ata o ano 85, escoitades ben, 85 que dura o patronato, máis de 40 anos e fixeron 13 memorias. Podemos facernos unha idea por esas memorias de cantas nenas, non? Mirad, aí vedes que nos anos 40 había, pois, empeza no ano 41, esa son do 42, en Coruña había 6, en Lugo 16, en Ourense 19, e non xa 111. Empezamos con ganas aquí, non? E logo vedes que nos anos 50, novas internas nun ano eran 50 máis ou menos en Pontevedra, non hai datos da Coruña de Lugo, 12 en Ourense, e nos anos 70 vedes aí novos expedientes, facemos referencia a un ano, máis ou menos son 200 novos expedientes ao ano. Se temos en conta que funcionou durante 40 anos, son miles de nenas as que pasaron só desde das provincias galegas, non? E vedes aí que había pois internas ou que había en liberdade vixiada, non? Que era pois igual que un sistema carcerario, podías estar no cárcere ou podías estar na túa casa, pero ia de cando en vez a xente do patronato a mirar se te estabas portando ben e máis a controlar se a túa familia tiña un comportamento acaído, porque como víamos antes, que a túa irmá se portara mal, podía levar contigo outra vez ao patronato. Como funcionaba o patronato? Pois era unha estrutura piramidal. Na cúspide estaba a Junta Nacional, que, por suposto, presidía Carmen Polo, porque o patronato di o modelo de muller son Carmen Polo, a esposa do ditador, ou a Virgen María. A Virgen de María le venía mal na agenda a presidir o patronato e puxeron a Carmen Polo, non? E despois había, desa cúspide nacional, partía unha junta provincial por cada unha das provincias. Pero naquelas provincias que había unha moral que consideraban que era preciso, facían tamén juntas locais. Por exemplo, en Pontevedra tiñamos en Vigo, na Coruña e Ourense non constan as memorias, que nos extrañou un pouco que non houbera Compostela, nin o Ferrol, porque además o Ferrol sempre decían que era tamén un antro de perdición, pero non había junta local, non deberon atopar a ninguén. E tamén nos chama a atención que Lugo chegou a ver ata 10. No 43, consagrada a Chantada de Mondoñedo Vilalba, no 50 Ribadeo, no 55 que se rea Monfort de Sarria, Quiroga e Viveiro. É dicir, é curioso que Lugo tivera ata 10, non pasa en moitas provincias do Estado. En todos os casos, as juntas estaban presididas polo gobernador civil, que ademais sabedes que era sempre o jefe da falange, e logo estaba formado por próceres da vila ou polas mulleres, as irmás, as primas dos próceres da vila, normalmente mulleres implicadas coa sección femenina, acción católica, San Vicente de Pau ou padres de familia, estes colectivos que tamén formaban parte da estrutura do patronato, como chamábanlles asociacións moralizantes, que eran as que se ocupaban desa cousa que vos decía antes da moralidade colectiva, non? De vixiar un pouco como estaba a moralidade. No caso de Pontevedra, pois, bueno, aquí se corta un pouco na presentación, teño ese señor Ximiñado de Rosa, porque lle teño especial afecto, ese señor chamábase José Lino Sánchez e aparece reiteradamente na represión contra as mulleres. Por exemplo, aparece, testifica, e aquí, digo para as futuras demandas, aquí temos o expediente destas presas, e aí aparece, por exemplo, que este señor declara en contra das corseteiras, que son as irmás Aurora, María, Nieves e Miceleta Martínez, a súa sobrinha Peregrina Martínez, que pasaron tempo na audiencia en prisión, bastante tempo en prisión, porque este señor, entre outros, testemunha. La salud de las hermanas Martínez y sus sobrinas son elementos en el orden político, son contrarios a la causa nacional, no encajan con el nuevo Estado y la permanencia de las mismas por la calle es perjudicial para el nuevo régimen. Di este señor, José Lino Sánchez, e estas mulleres pasan meses presas. E logo, que son as que despois crían ao fillo de Emma Mourón, a Carlos Mourón, que Emma Mourón, que era muller do alcalde, está no cárcere,
entón sacan ao seu bebé e o crían elas durante despois toda a vida, non? Despois, este señor tamén declara contra María Fandiño Estévez, unha moza de 25 anos que fora detida polos fascistas, que tamén vai presa, e ele así, porque era un superprócer da patria, para que lle deran a medalla de superprócer plus, xa nese testemunho di que ademais esta muller, di el, non? Bueno, que esta muller excitaba a xente a buscar armas o día 20 de xullo para defender a República e que ademais con ela andaba o 20 de xullo loitando contra os golpistas como elemento destacado José Acuña Gallego. José Acuña Gallego, aos poucos días desta declaración, é paseado. Ademais, paseado brutalmente, non? É torturado e é un dos casos de Salcedo máis graves. É dicir, os nomes da represión atopan no patronato outro xoguetito para represaliar a poboación. Este señor tamén é o que ten durante anos os cadros de Castelao e logo, misteriosamente, os que me lo regalou Castelao, vamos a vendelos. Ben, pois é este mesmo señor o que participa de toda esta represión do cárcere económica. Este señor está casi, non no principio, pero durante décadas como secretario do Patronato de Protección a la Mujer de Pontevedra, que tiña, como vos decía, nas súas mans o destino destas rapazas. Tamén miramos os vosos expedientes, hai moitísima cuestión de unha nai que lle pide quero que a miña nena veña a pasar comigo o Nadal e a Junta Provincial dice non, que tu niña é moi descarriada, queda aquí moi ben, nío a Nadal. Ou que di, quero que a miña nena volva a casa porque teño a miña nai agora é moi maior e necesito axuda. Non. Estes señores decidían sobre esas nenas. E esta situación agrávase moitísimo coa reforma legislativa que hai no ano 52, porque neses anos 50 en que xa parecía que o franquismo estaba levantando o pé, que xa non terminar a guerrilla, pasaran esos primeiros asesinatos dos anos 30, logo nos anos 60 volve outra vez a pisar o acelerador para ir en contra do movimento obreiro, do movimento estudiantil. Nos anos 50 parece que é unha época así como máis light, pois para as patronatas todo o contrario. Apróbase no ano 52 un decreto que agrava as súas condicións. Primeiro, aumenta o número de nenas, porque ao principio era de 16 a 21, e aquí é cando se alarga aos 25. Ademais, aumentan as potestades, é dicir, antes, se unha familia decía, bueno, quero levar a miña nena aquí e tal, porque as monxas, porque está descarreirando. Logo, normalmente, esa familia decía, bueno, se a quero recuperar, era probable que lla deran. A partir do ano 52, unha familia podía perder a custodia, a tutela legal desa nena que pasaba ao patronato, por se a familia non era pro a que a nena estivera ingresada. É dicir, se agrava moitísimo aos casos de nenas. De feito, mirámoslo aí, non? Nos 8 primeiros meses do 41, ata que se aproban as normas provisionais de reclutamento, que son no ano 42, de internamento, nos 8 meses hubo 427 mozas no Estado. Do ano 42 ao ano 52, que se aproba este decreto, eran o ano que máis mozas ingresaron, foron 3.360 no 51. A partir do 52, cada ano ingresaban máis de 41.000 mozas no patronato. Mirade un pouco as cifras, non? Como se incrementou moitísimo, non? Quen decidía estes ingresos? As veces, como vos decías, porque as familias, a nena está descarrilada, outras veces un tribunal de menores, outras veces a policía, outras veces o propio patronato, e logo estaban as gardas de moralidade, que non vos podo contar moito, pero, bueno, eran un pouco esas mulleres, normalmente Acción Católica, Sección Femenina, San Vicente, tal, que eran as que miraban pola praia un pouco as vestimentas, e unha nena leva unha vestimenta un pouco tal, vamos a vixiar a esta nena, vamos a ir á súa casa, se a súa conducta, se miramos bicada cun mozo, bueno, pois esas vixiantes son as que podían denunciar e a nena acababa presa. Primeiro foron celadoras, eran as mulleres, sobre todo, a sección femenina e tal, e despois xa, a partir desa maneira de agravar do ano 52, directamente a maioría eran monxas xa facían todo elas. E esos ocupaban dese control da moralidade e mesmo de facer esa vixiancia tutelada das nenas, non? Como era a vida nos centros? Bueno, pois unha nena, cando decidía alguén, non, que tiña que ir para o patronato, primeiro, seguro que escoitastes no algún documental, por exemplo, este que fixo Xistiaga, se non o mirades, se non o vistes, miradeo, porque é moi bo, está na red, non? Sobre o patronato. O primeiro que facían era, bueno, en algúns casos, non sempre, pero en algúns casos era leválas a un centro de observación e clasificación para decidir se iban para oblatas, para trinitarias, e aí se facían probas como mirar se
tiñan eles epítetos como subnormal, idiota perdida, idiota profunda, nenas que logo fixeron carreras brillantes, eran nos seus expedientes aparece que son subnormales profundas, idiotas, e, bueno, este tipo de cosas que usaban eles, non? Pero que, ademais, se lle facía unha proba para determinar ginecolóxica se eran virxes ou non eran virxes, se tiñan a virxinidade intacta. Que non foran virxes, segundo ese exame ginecolóxico, que xa sabemos que eso non vai así, agravaba un pouco o seu destino, non? Iban a centros pois con moita máis dureza. Como era a vida nos centros? Ben, pois decían, en principio decían que tiña que estar como mínimo 6 meses, como máximo 2 anos, pero logo a Junta Provincial vai a ter a potestade de ampliar eses 2 anos ata os 25. Por lo tanto, unha nena que entraba aos 16 podía estar ata 9 anos, decidida por José Lino Sánchez e as súas compañeiras, non? Entraban ali e, como vos decía, todos os centros estaban pechados con chave, nos cuartos amoreábanse decenas de liteiras, non? E para as máis díscolas estaban esas celas de castigo das que vos falaba antes, que estaban acolchadas, que non tiñan nada, que elas aí, as que estiveron dentro, bueno, pois o que levaban peor, non? Porque estabas metida nunha cela, cunha cama, sin un lápiz, sin un libro, sin nada para que reflexionaras sobre a túa vida, bueno, e había, pois, moitos problemas mentais aí, non? E, ademais, hai unha cousa que a mí me aterrorizou especialmente, que era o proceso de infantilización das patronatas. É dicir, se estaba castigando a aquelas mozas por pasar de nenas a mulleres e, polo tanto, enchían eses cuartos de payasos. E, cando leín isto, recordei o colexio, o que é un fun de nena, que era un colexio de monxas, que estaba cheo de payasos, e, mira, se me puñan os pelos como escarpios, porque recordabas as imaxes dos payasos así, pois había payasos, poñanlle bonecas, contos infantís a nenas de 20, 21, 22 anos, para que volveran a ser nenas, non? Porque ese proceso de infantilización, porque se castigaba toda esa conversión en muller, esa sexualización. E, polo tanto, hubo moitísimas mulleres que acabaron en psiquiátricos. Aí tendes este boso, un expediente boso, que mandan unha nena a Cienpozuelos. En Cienpozuelos había unha planta directamente xa para as patronatas. É dicir, houve tantas nenas que acabaron con problemas mentais, bueno, de feito, elas din que ningunha saiu indemne do paso polo patronato, que era moi complicado, non? E hai un home que foi psiquiatra, Guillermo Rendueles, nesa planta do patronato, non? En Cienpozuelo, e decía él, non? Que todo ese proceso de domesticación e de quiebra de unha rebelde que non seguía os itinerarios de sexualización que les marcaron y que por ello debe aprender feminidad, hace que a muchas se le provoquen ataques de histerismo y locura, ¿no? Es decir, él dice, claro, ese rollo mental, tens que volver a ser unha nena con 20 anos e, bueno, pues él di que hai moitísimos casos de tolemia. De feito, eso, que nos vosos expedientes atopamos, por exemplo, que non lle dan vacaciones a unha interna que está dicindo que, pola situación psicolóxica, que necesita vacacións, que ten fortes depresións nerviosas e nega ya a Junta Local de Pontevedra, ou outra rapaza que pide por favor que a trasladen ao sanatorio desde os señores Jos Grandes porque necesita curarse dos nervios e lle din que non, que ten que facer os exames de perruqueira e que xa mirará o psiquiatra en Lugo cando faga os exames de perruqueira, non? Entón, eso, como decía, trae moitas consecuencias e, de feito, no ano 1977, publícase, no 77, xa de aviso nos morto o dictador, publícase un número da revista feminista Vindicación Feminista dedicada ao patronato con este título tan horrible pero tan descriptivo: Patronato de Protección a la Mujer, Fábrica de Subnormales. Así se titulaba esa revista. Era o número 15, saía o 1 de setembro e hubo unha orden da dictadura de secuestrala, pero chegaron tarde e xa estaba repartido así de maneira máis ou menos baixo corda, e ali se decía, non? Monxas que estaban no patronato decían, non é para tanto, son moi contados casos é preciso darles electroshock, decían, por exemplo, non? Ou decía que, non, desde que empezou a transición ya nos prohíben darles malleiras, non? Bueno, seguir dando palizas. Eso contaban, é dicir, non? Electroshock de pouco en pouco, non? E un pouco o ranking do pesadelo era as que estaban embarazadas e acababan en institucións como Peñagrande. Hai unha relación moi estreita sobre o patronato e o roubo de bebés.
Aquí os traía antes desto que o que se produce cando chega a transición, que é unha transición basicamente de señores, non sabedes que hai unha lei de amnistía no ano 77 que saca das cárceres as presos e as presas políticos, pero deixa nos cárceres do Estado máis de 300 mulleres que estaban dentro do cárcere por cuestións como o aborto, al ter abortado, como cuestión por ser prostituta ou como ser adúltera, que sabedes que o adulterio foi penado nas mulleres durante o franquismo e nos homes non, a menos que houberon amacebamento. É dicir, a menos que levaras a tua moza para casa coa tua muller, non era nin delito. A nós, en cambio, podíamos ir presas. Ben, que pasa cando chega a transición? Que nos esquecemos, por completo do patronato, e o patronato dura ata o ano 85. De feito, aquí tendes expedientes aínda de ingresos de nenas en institucións do patronato no ano 86, Antonte, no ano 86. O que se fai na transición é pasarlle ese, aí vedes, no caso de Galicia, pasarlle as competencias ás comunidades autónomas. Galicia recibe o patronato no ano 83, así na recepción Mariano Rajoy por parte do goberno galego. É dicir, ata o ano 86 estivo moi relacionado tamén o patronato co roubo de bebés. Tamén aquí no noso país, aí vedes a Noemí Lima, que é unha rapaza que denuncia que os seus pais adoptivos compraron, ou que foi unha, que ela atopa na súa casa facturas dos pagos que fixeron os seus pais para que adoptala ela. Entre elas, un pago a Siervas de la Pasión de Vigo, que temos aquí tamén un expediente que era outra congregación relacionada co patronato. Ben, Noemí vai aos xulgados, chaman a declarar, estamos falando do ano 2016, se non recordo mal, eu teño por aquí o dato, 2014. Entón, ela vai aos xulgados e van, primeiro, por suposto, as Siervas de la Pasión neganse a dar o expediente, pero o xulgado obriga a Monxe a darlle un expediente, aparece a entidade da súa nai, que era unha pontevedresa, que no momento do parto tiña 17 anos, van a buscar a súa nai di, non, imposible, eu din a luz nesas Siervas de la Pasión, pero o meu neno naceu morto. Bueno, pois, cando tiña 40 e pico anos, descubre que ten unha filla, pois xa adulta, non? Porque, efectivamente, nas Siervas de la Pasión está demostrado que, no caso de Noemí, pois que mentiron. O xuíz determinou que estaba acreditado que fora un roubo de bebé, pero que xa circulen. Pasou moito tempo, non pasa nada, non? Archivamos, non pasou nada. Ben, e un pouco para rematar, que xa sei que está un pouco sobre o tempo, e como vos comentaba, na transición pasase a Galicia e, por fin, no ano 84, a Lei de Presupostos, de Orzamento do Estado, di que se van a suprimir algúns organismos autónomos e, no seu artigo 85, fai mención expresa de que se suprime o patronato de protección á muller, non? É dicir, Franco mor no 75 e a data final en que vemos aí un coletazo no 86 é o 85. 10 anos despois de morto Franco, 7 anos despois de aprobada a Constitución, xa no final do primeiro mandato con maioría absoluta do Partido Socialista. Que, por certo, na última lei de memoria democrática aprobada no Parlamento, as víctimas do patronato, a través dunha asociación de víctimas, pediron ser incluídas como víctimas da dictadura e só aprobou Compromís e o Bloque Nacionalista Galego foron os dous únicos grupos que votaron a favor de considerar a estas rapazas víctimas dunha dictadura. Os demais siguen considerando que son as descarreiradas que precisaban apoio. Neste momento, na actualidade, mentres as víctimas siguen exixindo, pedindo ser recoñecidas como víctimas da dictadura, temos nos cines, por exemplo, esta película, Todas las puertas se cierran, que aí vedes a Pastora Vega, Carlos Iglesias, Luis Gabriel, un elenco que canoniza a fundadora precisamente das Oblatas, non? A Xontal e a Antonia María de Oviedo e Xontal, non? A fundadora das patronatas. E non vou a decirvos eu quen era esta señora, vou a ler un cachiño dunha carta que esta señora escribiu, non? Di, comer de rodillas ya no es nada. Las ha habido que han estado tendidas en boca abajo todo el tiempo de la comida, otras brazos en cruz, otras besando los pies, otras arrastrando la lengua a lo largo del reformatorio para que Dios les conceda el perdón de los pecados de la lengua y de la boca.
bueno, sigue dicindo cousas como damos de comer, dan grazas. Esta señora que obligaba as nenas a pasar a lingua polo chan é a que están santificando aquí nesta película, Se todas as portas se cierran, onde falan da importancia que tivo esta muller no cuidado das nenas que se ian a prostituir. E despois, neste ano pasado, tamén saiu como bombo e platillo a película Alumbramiento, onde, por certo, as rapazas fan un papel magnífico, pero onde se ve como as caritativas monxias, non, pois axudan as nenas do patronato, está baseada no patronato, axudan as nenas a parir, collenles a man, empuja bonita, cando Loli Gómez Benito, que dá a luz no patronato, violada polo seu pai, di que a deixaron parindo soa nun cuarto e cando ela da dor empezou a chillar, dixolle a comadrona, ti podes chillar, pero se non me deixas dormir, veremos como te soparto. Chamabanlle a bisturí a unha muller que as atendía porque las rajaba de arriba abajo, todas teñen aínda cicatrices. Pero na película Alumbramiento aparecen ali cantando por Lola Flores, las mojos buenísimas e todo un blanqueo. Esta película é do ano pasado, é dicir, xa no ano 2025, cando as propias, elas non gusta que lle chamemos víctimas, porque din que as víctimas son todas esas rapazas que non chegaron a falar do que lles pasara, porque acabaron suicidándose dentro do patronato. De feito, no ano 83, se non recordo mal, ou nos últimos anos do patronato, suicídase Inmaculada Valderrama, en Alcalá de Henares, tírase pola fiesta e di, non, estaba intentando escapar, pero estaba intentando escapar en camisón, descalza, é un suicidio, e aí é cando xa as cortes empezan a decir, bueno, que está pasando coas monxias, que as nenas se suicidan, que hai nenas en Cimpozuelos, que está pasando, e ese é un pouco o inicio do fin. Entón, a elas non lle gusta autodenominarse víctimas, e non somos sobreviventes, porque víctimas son todas as nosas compañeras que se suicidaron. Moitas delas, das que agora están denunciando, tiveron intentos de suicidio, non? Pero mentras elas están intentando que se recoñezan os seus dereitos, estamos tendo nas carteleiras temas como este, e despois estamos vendo como, mentras a elas as ningunean, se lle dan premios ás congregacións. Adoratrices, Premio a los Derechos Humanos Rei de España 2014, Premio Menina 2017, Premio Familias Andaluzas 2021, Mención honorífica Premio Clara Campoamor 2023. Eu entendo que pode haber algunha monxa adoratriz, algunha monxa blata, algunha monxa que tivera un bo comportamento, que se daba unha nenas, pero eu creo, isto xa é unha opinión miña, evidentemente, que nun estado de bienestar non pode estar a tutela das mulleres, das súas criaturas, en mans de organismos religiosos que sempre van a ter unha contraprestación moral. Hoxe en día siguen sendo congregacións religiosas, agora baixo o formato de ONGs, as que se ocupan de residencias de mulleres, sobre todo mulleres inmigrantes, e das súas criaturas. O Blatas, o mismo, Premio Cirgalia a la Igualdad 2018, Premio Meninas en Alicante 2020, Premio al Ejemplo en Fortaleza en Almería 2021. Así se escribe a historia. Cando eu fixen este libro, acudín ao convento das Oblatas, que agora é un hotel en Compostela, e ali había unha pizarra, vais entrar, onde decía, explicaba un pouco a historia do edificio e decía, aquí estiveron as Semanas Oblatas, unha orden dedicada a ayudar ás jóvenes con problemas, es decir, unha orden especialmente sensible al dolor das mujeres. Pasei esta pizarra a Asociación de Víctimas, de sobrevivintes, que encabeza Consuelo chamou e borraron esta pizarra, pero así se escribe a historia. Así que moitísimas grazas de novo ao arquivo e moitísimas grazas a vos para axudarme a escribir unha historia distinta, moito máis xusta coas patronatas. Grazas. Creo que me pasei un pouco de tempo, perdón. Non sei se... Sí, claro. Todas estas chicas que estaban hasta los 25 años en semejantes sitios, ¿qué pasaba después a partir de los 25 años? ¿Los ponían en la calle? Sí, claro. Moitas volvían ás súas casas directamente, ás súas familias, porque moitas tiñan familia. Entón, claro, porque non era... Pero, claro, había algunhas que tiñan situacións similares a un pouco as cifras, non? As situacións de
amparo, é dicir, de collemos a unha nena no patronato porque é orfa e non ten onde ir, é mínima, é un 10% a millor, sendo xenerosa, creo que é un 7, unha cousa así. A maior parte eran nenas que eran arrancadas das súas familias e, en algúns casos, contra a vontade da propia familia, entón volvían ás súas casas. Noutros casos, por exemplo, no de Consuelo, porque é verdade que a maioría eran nenas de clase social, digamos, humilde, pero había nenas de familias, a mellor, por exemplo, no caso de Consuelo García del Cid, que é a presidenta, bueno, a cabeza desta organización, ela tiña unha familia falangista, ela empezou na transición a manifestarse, a loitar contra a ditadura e é pechada, chega un día o doutor, ponlle unha inyección e ela era de Barcelona e cando se dá conta está encerrada nun convento de Madrid por orden da súa propia nai. Claro, ela despois volveu a súa casa, pero claro, e despois coidou a súa nai cando foi maior. Pero claro, eso crea imaginade, non? Crea unha quiebra coa túa nai, que ela, o sea, moitas delas din que están convencidas de que as súas familias non eran conscientes do terror en que estaban vivindo, non? Desa explotación laboral, do que estaba pasando, pero era terrible. Por exemplo, un caso que coñecemos que era Eva García de la Torre, que foi alcaldesa no Porriño, se vos acordades, era alcaldesa do Partido Socialista, que pouco despois de sair da alcaldía falece dun ataque ao corazón, estivo no patronato porque namorou dunha muller por a súa condición sexual, estivo no patronato. E con 13 anos, porque ela pasou do Tribunal de Menores ao patronato, ela con 13 anos calle unha plancha de cartón na espalda e ten unha lesión de por vida desa... Entón, bueno, Eva, ao final, pois, cal era a posibilidade para sair dali? Casar. Eva casou cun home, no que logo, claro, se divorciou, para poder, pois, estudiou e acabou a carreira decíanlle a Eva tamén en un dos... Moitos pendas decían que era moi expelida, non? Pero algún expediente de que era medio tonta. Acabou a súa carreira de abogada, foi alcaldesa e agora a súa viúva, Silvia, é unha das persoas que está pedindo que se recoñeza a Eva como víctima da ditadura. Polo tempo no patronato que estivo aquí en Vigo, pero tamén polo tempo que estivo no Tribunal Tutelar de Menores, que estivo en hospicios, e cando era moi pequena estivo, porque tamén a súa nai era violada polo seu avó, e, polo tanto, a súa nai tamén era víctima. Bueno, unha historia que ás veces a realidade supera a ficción, non? Pero ela, desde moi pequena, foi explotada laboralmente. Falaban de colexios, pero realmente a mellor tiñan o sea, levantábanse, rezaban, limpaban, logo tiñan 1 ou 2 horas de dar 4 nocións básicas para escribir e para contar, e despois era explotación laboral. Esos nenos de 13 anos movendo cartóns de moito peso ou facendo... Contaba Consuelo sempre que facían, vos acordades, bueno, es que nacemos nos 70 ou antes, que había como uns enanitos de Blancanieves que dentro tiñan caramelos e, vos acordades? Pois eses muñecos, elas facían ese enchido, non? De encher os bonecos e elas metían notas. Estamos secuestradas en calle, na rúa na que estaban, non? E dicen, ninguén nunca nos contestou. Sempre metían notas, estamos secuestradas, venid a buscarnos e cuestións así, non? E dicía, é que era como se non existísemos para ninguén. Cando chegou o Papa, visita a Compostela, Juan Pablo II, elas fixeron os banderís, fixeron, por suposto, todo o merchandising para as campañas do Partido Popular, Alianza Popular naquel momento, non? E isto non se sabe. A mí por eso me sorprendeu tantísimo cando xa non, eso, hai 5 ou 6 anos, cando levatan xa anos un pouco facendo memoria, descubrir, porque eu, sí, verdade, que a Almudena Grandes fala nun libro do patronato, pero que é unha cosa de Madrid, así de, non, del Valle de los Caídos e el patronato. E cando descubrín que en Galicia tamén houbera patronato, flipei. Eu recordo de nena como te portas mal, vas interna con as monjas, que era, non que era un pouco, pero non era consciente de que se vas interna con as monjas era este horror, non? Entón, bueno, pues, super agradecida por as facilidades eso, para consultar e por hoxe reunirnos aquí en torno a este tema que volverei en abril a seguir consultando, ahora aparecen máis cousas e agardo poder ampliar ese traballo que fixemos para o Concello de Compostela. Que tamén logo o Concello de Compostela fixe unhas xornadas onde tamén viñeron moitas delas e afondamos bastante no patronato desde o punto de vista económico, desde o punto, bueno, desde distintas, e tamén foi moi interesante. Así que seguimos, isto foi un primeiro pasiño, pero hai que seguir investigando porque queda moito por descubrir do patronato. O sea, que no fondo
nacional da nena, da muller, hai unha explotación económica pura e dura, o sea, móvese todo por dinero. Hai un pouco, eu creo, a mestura das dúas cousas, congregación religiosa. Claro, por un lado, impoñer unha moralidade única do nacionalcatolicismo, había que pasar polo aro da Igrexa, e por outro lado, facían caixas, sí. Pero, ademais, si ainda tendes aí, nesa exposición, un documento que di, sempre estaban, e eu mirei moito no vosso fondo, sempre estaban pedindo cartos. Nunca lles chegaban, porque as nenas, pagaba o Estado a millor ou a Diputación, 25 pesos por nenas, tú non recordo as cifras, É pouco, sempre pedían máis, non? E logo as nenas, eso, tiñan que traballar e en ningún caso, o sea, por exemplo, Consuelo contaba que ela despois saía a unha casa a atender a, bueno, como de canguro, digamos, non? E decía, eu daba o soldo íntegro ás monxas, e logo, se por exemplo necesitaba, pois, comprar un suxeitador, imagínate, e valía, mire, podría darme tal do meu soldo para... En algún caso, sei que alguna cobraba algo, pero na maior parte todos os cartos eran para a congregación religiosa, para as arcas da congregación. E logo, aparte, tiñan criadas gratis, porque elas cociñaban, elas lavaban a roupa, elas fregaban o chan. Ademais, contaba Mariaje, que tamén estivo en Compostela, non? Contaba que acababan de fregar e estiraban os tubos así un pouco a mala fe, porque decían que tiñan que aprender a facer e a desfacer, bueno, esas cousas do sacrificio cristiá e todas estas historias. É dicir, a parte de facelas traballar, tiñan torturas así, non? E con nenas, Mariaje meteu na súa nai, que quedou viúva, tamén, bueno, porque nas monxas vas a poder estudar, vas a poder... E, bueno, a súa nai deuse conta e sacou enseguida e pudo sacala, pero con 8, 9 anos estaba metida nas monxas e xa contaba que lle pegaban, que as explotaban laboralmente, que crías super pequenas, non explotadas, porque a patronato empezaba aos 16, pero o Tribunal Tutelar de Menores estaba antes e o comportamento que tiñan coas nenas do Tribunal de Menores era exactamente igual. Mesmo había congregacións que tiñan as nenas desde os 6 ata os 19 do patronato, é dicir, había un continuo dentro do Tribunal de Menores que explotaban a nenas moi pequenas. E xa digo, na maior parte dos casos, nada que ver con afastarse da prostitución, nada que ver. Eran cuestións, morais. E logo esa inmoralidade que cometían os homes violando as nenas da súa propia familia, o castigo eran para as nenas. Que a veces hai expedientes que no expediente de Loli decían, bueno, parece que o seu pai a viola e tal, entón levámola nas monxas. E esa protección era, pois eso, ou teu pai ou o xardinero, ou eso, ou deixar, aparte, había un expediente que decía, parece, din a xente que vive por ali, que o pai é un tal, que bebe, que non sei que é moi probable que este violando, e logo vai o pai e lle di, déixeme sacar a nena 4 días de Semana Santa, e vai co pai, e volve embarazada e ninguén di nada. E logo os nenos, claro, andanse en adopción a outra familia, non? Isto que parece terror é así. Bueno, non sei, eu encantadísima outra vez de explicar. Solamente es escoitadísima. No, nunca me canso, porque a verdade é que son magníficas as escrituras sobre todo isto. Bueno, por lo que estás a contar, a mí, por ejemplo, es unha gran inspiración para o Opus Dei, non? O Opus Dei aí ten unha capacidade de emular moitas cousas, hai moitos paralelismos, a verdade é que está a cousa como moi parecida. E despois creo que tamén o patronato tiña tamén un sistema que era esas nenas de familias ben que tiñan un desliz, que quedaban embarazadas, que as familias querían que tiveran fillos, que se desfixeran delas, que volveran para casita como se non pasara nada, pasou 9 meses fora e tal, aí tamén utilizaba o patronato para iso, para ese tipo de movimiento. Claro, ese tema do roubo de bebés, sí, hai moitas... Claro, é dicir, con consentimento. Claro, ás veces... Queremos que a nosa filla sigue sendo pura medicinal para a sociedade. Claro, efectivamente, elas contan que no tema dos bebés a veces convencíanas de que mala madre serías tú se te queres unha morta de hambre, non? En caso das pobres. Si tú non lle das o neno a unha familia que lle vai dar moito, sabes, convencían de que eras moi mala nai se non a deixabas, outras veces quitábancho directamente, outras veces decían que nacera morto. Pero, ao final, claro, a voluntariedade, en ese caso, podían ser os pais que decidiran
vas alí, das o neno, se non te boto de casa e logo volves sin o neno. Claro, o neno queda ali. Pero claro, onde estaba aí a decisión da muller? Non existía, non? Entón, non coñece ningún caso que se recolla ese tema desta embarazada de que o seu pai, pero no caso de Loli, o seu pai, que era o pai da súa criatura, a viola, deixa embarazada e logo a mete nas mãos e dices que esta hija mía é unha descarriada, está embarazada. Aí queda. E entón, logo ela quere quedar coa súa filla, pero claro, cando chega ao 85 e desmantelan, porque Loli chegou ao 85, dinlle, tes dúas opcións, marcharte só a vivir na rúa, porque ela que iba a volver a casa co pai, ou marchar a vivir na rúa con dos pequenos. Entón, ela dinlle, dámoste un par de semanas para que decidas se ela marcha só e cando volve a recuperar os seus nenos, que se consigue un traballo, xa deran os nenos en adopción. Nada, xa están cunha familia ben e ti... Entón, ela di, bueno, claro, sí que é verdade que os deixe ali, pero cando fun... Primeiro, claro, si tan protectores eran, non? Además, no ano 85, normal era buscarlle a esa nena, que ao final era unha cría tamén, un lugar para poder... Porque ela quería quedar con os pequenos. E non tivo... Dice, podía vivir na rúa, pero eles non. E cando consigue un traballo, 2 semanas, nese prazo que lle daba, cando volve xa estaba máis que dar unha adopción, non? E xa firma aquí que xa están cunha boa familia. Quero dizer, é verdade que eu asinei. Claro, unha cría desamparada, quer dizer, o tema de voluntariedade, dar un bebé de voluntariedade, de feito, ela logo atopou a seu fillo e a súa filla e están ben, tiveron unha boa vida, pero bueno. O que realmente non podemos perder conta é dos 75 para atrás. O sea, dos 75 para atrás sabemos que foi un militar a todos os niveis e a mulleres, por suposto, pero dos 75 para atrás. Loli, 75 para diante. Eso a mí me parece absolutamente brutal. E a última lei de República Democrática, a votación do Congreso, de que vamos. Me parece que... Bueno, pero me parece bo que Galicia, que tamén temos moito que ver aí, porque dicíamos, isto hai que apoialo, non? Que decir, que se move... E que Galicia apoiara, que, pues, home, claro, pero bueno, que outro día estábamos nun congreso e tal, había unha persoa de Madrid e tal, e dixo que saibades que só Baldoví e o BNG votaron a favor. E, bueno, a ver, mal, pero polo menos decimos, bueno, parece que a memoria en Galicia está clara, non? E cual é a liña que temos que ter. Outra cousa que non haxa memoria a nivel goberno galego, pero polo menos que haxa un pouco, que Galicia quede en Madrid como que ten un pouco de sentido. Para elas, ademais, foi importante que alguén o... Agora se está intentando, bueno, pues que as cousas cambien, non? Que se están facendo mocións outra vez para que se teña en conta a estas mulleres. Pero na votación, que non podo entender aínda hoxe por que se votou en contra. Non entendo, porque eu creo que quedou ese relato, eso que decía antes, non? De que eran nenas prostituídas casi, que as monxas salvaban. Quedou ese... Claro, que hai, sempre o decimos, non? Que hai unha cosa peor que o silente, que é o relato tramposo da ditadura. Que as mulleres somos malísimas, que as nenas eran unas perdidas e que non chega a ser polas monxas boas, pero que hoxe en día siguen moitísimos lugares, o sea, sitios que eran do patronato, agora siguen sendo residencias a muller para mulleres inmigrantes e súas criaturas, e siguen as monxas ao fronte. Vale, imos a pensar que isto é unha democracia, que agora todas as monxas son moi boas e que todo vai ben. Bueno, pero eu creo que nun estado de benestar, deso non se tiñan que ocupar as congregacións religiosas. Creo que tiñan que estar fora de todo o que sexa cuidado das mulleres e das súas crianzas, porque sempre ten un rollo de moralidade, de impoñer unha determinada... Eu non me creo, eu estive nun colexio de monxas, salí fatal, sí. Están avergonzadas de mí, sí. Pero fui nun colexio de monxas e non é inocuo. E eran buen pastor e tocábamos a flauta, que hicieron un ratito. Pero, que decir, nunca é inocuo pasar por unha congregación religiosa. Nunca é inocuo. Entón, a mí me extraña moitísimo que pase unha muller inmigrante, as súas crianzas, por unha instalación gobernada polas monxas e que eso non teña ninguna contraprestación moral, de que podes ninguna intervención na súa vida, sabes? Probablemente lle preguntemos a moitas mulleres e digan, non, se non es gracias a la madre Rosalina, yo non comería. Porque tamén hai este tipo de cuestións. Pero, dende un punto de vista, nun estado, ademais, nunha constitución no que nosa que se supón que non somos religiosos, que
¿no? Laica? Bueno, laica non somos laicas, somos a confesional. Pois non deberías. Esa é a miña opinión, pero isto xa podemos discrepar. É que a Iglesia sigue tendo muitísimo poder. Me parece que non ten poder, domina en todas as esferas da sociedade. E recentemente en Compostela, que hai 10 anos, no caso das monxas que tiñan escravas internas e que eran 24 horas de servicio ali con elas e non se investiga. Non hai un xuicio, non hai unha investigación policial dentro dos conventos a ver que pasa dentro. A mí non me deixan, de feito non me deixan entrar nem a policía no convento, pero como se xude eso, que é un gueto aí pechado, non, atrás do torno, como atrás do torno. Nada, ese asunto se está enterrando e quedará nada, ao final quedará nada, porque se non morreu a Madre Superiora, claro, que pasaron 10, 15 anos desde que se descubriu, pois xa entendo muitísimo poder, é inviable. Sí. De feito, claro, as patronatas tiveron algunha reunión con congregacións religiosas e din, bueno, esas monxas que estiveron con vos xa morreron. Bueno, pero eso, as oblatas siguen tendo, e decían, por lo menos salgan, e que como fixeron cos, non, por exemplo, en Irlanda, ese cos nenos abusados, saliu a igrexa a pedir perdón, pois que saia cos congregacións e digan, sentimos o feito, non? Pero falta esa solicitude de perdón. Elas xa non piden máis. Pero claro, que un goberno de esquerdas, o goberno máis progresista da historia, que se fai tal, que non as recoñece sequera, eu non entendín esa votación, non entendín. Parecíame que era básico, que... Pero que esas congregacións pidan perdón implica reconocer o que fixeron e non o van a facer. No, pero elas, por exemplo, cando tiveron esta reunión, sí que dixeron, bueno, pero estas monjas, sabes, claro, pero non pide, claro, a ver, elas están convencidas de que eso vai pasar, de que as congregacións van a sair públicamente a pedirles perdón. Eu, como eu criei-me nun colexio de monxas, como Santo Tomás, hasta que non meta el dedo en el agujerito, non o verei. Pero bueno, que igual, oxalá me equivoque e viña un día que decir, pediron perdón e eu estou equivocada. Polo de agora non o fixeron. De todos os xeitos, as congregacións religiosas non deixan de ser un arma. Totalmente de acordo, pola ditadura. Totalmente de acordo. Foron un brazo executor dun sistema. Ese pareceme clave. Eu tamén fui educada con monxas, non vou decir que non. Porque no hospital que estaba había monxas. Eu, tamén digo que estou moi loca, non me pegaron ni nada. Agora, había unha educación moi espectacular. Pero, a ver, no caso do patroato, eu miro os expedientes e antes alucino, porque se padre, el abuelo, el hermano, non sei que, e eles nunca tienen problema. Eles nunca van a cárcel, ni van a cárcel porque son borrachos, ou porque son adúlteros, pero non van porque van. Non, por adúlteros non, vamos, non, eles non. Bueno, sí, por ladróns, ou por lo que sexa, sí, pero por violar non, sí. Me parece ben culpar as comunidades religiosas porque fueron borrachos. Sí. Entendemos que quien apretou, Que é unha cosa... quien lle deu para apretar, foi o sistema. Totalmente de acordo. Por eso, ao principio, fixen esa... Porque, claro, cando din, es que o patronato existía na República, sí, pero estaba María de la Olejárga dicindo si hai adulterio que se divorcian as mujeres poden divorciar, era totalmente contraria a moralidade. Entón, por eso eu insistía ao principio, que sabes, efectivamente, porque se eles sacan Patronato Profesional da Mujer creouse no 31, efectivamente, en setembro 31, eso é verdade, pero que patronato? Quen estaba liderando? Que tipo de medidas se adoptaba? É verdade que tamén hubo utilización de institucións religiosas, porque non había onde meter. Pero a mentalidade era totalmente distinta, como se me comparas o ensino republicano co ensino franquista. Non podemos, había escolas nos dous, pero non tiñan nada que ver. E efectivamente, para min eso é vital. Aquí as monxas fixeron, pero era porque a ditadura apoiouse. Pero bueno, a Igrexa, o sea, a Igrexa levou o vidor baixo palio. E a Igrexa tamén ten que pedir perdón por todo o que fixo no franquismo. Eso empezando por aí. Entón, desde levar o vidor baixo palio ata os curas con un tirito máis que todavía está vivo, ata as monxas, porque ademais fixadevos que hai os homes cometían delitos e, polo tanto, nos cárceles de homes había gardas e as mulleres cometíamos pecados e, polo tanto, nos cárceles de mulleres había monxas. Es que se fixades a Igrexa Católica con as mulleres que o brazo disputou, pero efectivamente estaban dentro do régimen dictatorial e non hai que esquecer
que isto era unha institución represora do franquismo e que tampouco son inocentes señores como Lino Sánchez que estaban aí, que eu tamén creo, porque, bueno, ao final non son riquiñas, pero eu tamén creo que había mulleres aí, non? Que temos aquí as fotos da Junta de Pontevedra, que seguro que pensaban que estaban facendo, teño que salir aquí, pero que seguro que estaban pensando que facían o ben, non? Aí temos, pois, eso, Vicente Riestra, Lino Sánchez, bueno, non? As familias tal. Seguro que estas mulleres, algunha destas, pensaba que facía o ben, ou algún dos homes, pero logo asinaban estes expedientes dicindo, esa nena que te lleva ataques nerviosos, que se quede en su casa. O sea, que se quede en el patronato, que no puede ir a su casa, que se murió su abuela, no sale. Es decir, luego mira los expedientes que asinaba esta gente e diste, bueno, teríades boas intencións, pero, madre mía, as actuacións que tendes, non? Entón, bueno, en fin, pero estes señores siguen sendo próceres da patria, ¿eh? Siguen sendo próceres da patria. As familias desta xente. Pero bueno, que non, que a descendencia non ten nada que ver, non? Pero que a veces se sigue recoñecendo agora en democracia, pois eso, que fixeron labores. Eu collín os nomes que salen aí, bueno, en distintos anos, e busquei, e había un obituario dun destes señores nun xornal de hai 4 anos, que pouco máis que lores ten que poñerlle unha calle e claro, a veces levante os demos, diste, ostras, tío, e que esta xente asinou cousas moi graves contra rapazas, pero como eran rapazas, non pasaba nada. Pero, bueno, estou pasadísima de tempo, sei que tedes que recoller, graciñas e desculpade que me pasei un montón da hora. Gracias. Muchísimas gracias por venir. Vale,